no máis necesitamos uns de outros. Porque ti, ao mellor, os non necesitas, pero mañán podes necesitalo. Somos, a ver, como unha familia. Unha familia que este ben unida. Practico percebe. Vamos, a illa, a onza e a udra. Teño 5 fillos e 3 dedican só percebe. Vas na lancha, chegas ás pedras do mar. Coa raspa, pois vas escollendo o mellor pa vender. E despois o outro, máis pequeno, pois que máis ou menos xa quedan as pedras porque xa non sirve. E a lancha de vigilancia pesa xo percebe. E despois hasta chegar a lonja. E prepáralo hasta a hora da venda. Produto de Galicia, a comparación dos outros, é o máis sabroso, máis mellor. Miras aos teus fillos que están a arriesgar a vida, é durísimo. Si tens un fillo, miras que está en peligro, sinteste mal, verdad? Pois eu a veces teño que marcharme para outro lado para non miralos, porque é moi duro, a verdad. A veces estou con miñas amigas de todo e di mi má Mari, que duro, que tal, pero o meu traballo non cambia por nada, a verdad.